Señor don Salvador Fernández Troncoso. 25 de xullo de 2003, Santiago de Compostela. O empresario Salvador Fernández Troncoso recolle nun acto solemne un dos meirandes galardóns concedidos na súa terra, a Medalla de Galicia na categoría de prata. Un premio concedido polo goberno autonómico para distinguir a persoas ou institucións que teñan destacado polos seus méritos ao servicio da comunidade autónoma, segundo rezan as súas bases. Dende o despacho do grupo de empresas Fernández Alvariño, o primeiro grupo galego do sector do automóvil e un dos primeiros de España, e coa humildade daquel que empezou dende cero e se forxou a si propio, Salvador Fernández Troncoso fíxose acreedor deste importante galardón. Sirva este documento para achegármonos un pouco á súa personalidade. Salvador Fernández Troncoso naceu na vila pontevedresa de Ponteareas o 26 de decembro de 1915 no barrio popularmente chamado da Ponte, onde a súa familia rexentaba unha tenda de ultramarinos e estanco. Foi o quinto fillo dos oito que tiveron Joaquín e María. Iniciou os seus estudios no grupo escolar da vila, continuounos na escola de Ribadetea e confesa que a asignatura na que máis cómodo se sentía era a de matemáticas. Os seus pais querían que estudiase magisterio como fixera o seu irmán Prudencio, pero Salvador non se sentía atraído pola idea. A miúdo colaboraba cos pais na tenda, pero tampouco aquilo parecía gustarlle. Eu creo que mucha paciencia non tenía yo en la tienda porque hasta dicen que en cierta ocasión vendíamos bacalao y a lo mejor la mujer venían y me cogían la hoja de bacalao y me la escarchaban así para ver si escarchaba, a ver si tal, y yo ya me fastidiaba. A ver, este non me sirve, bueno, aí quero que teña la hoja, la oreja del bacalao que quedara para arriba, no sé qué, cuando lo habían salado, cultivada. Y entonces, yo llegué a un momento y decía, no hay más bacalao. O sea, yo, y dicen que en cierta ocasión a una señora hasta le di con una hoja de bacalao. Dicen, yo no sé si, yo no recuerdo, pero y que entonces, ay, la señora empezó a protestar y mi madre, que era más diplomática que yo, no cabe duda, resulta que lo que hizo fue, le dio un paquetito de higos allí a la señora, se lle pasó el golpe que yo le había dado. Por iso, decidiu que o seu futuro estaba na escola que a Cámara de Comercio rexentaba en Vigo. Con 17 anos, en 1932, trasládase á cidade olívica para iniciar os estudios de perito mercantil que non chegou a rematar. Nesta época, opta a unha oposición de mecanógrafo no Concello de Vigo, onde exerce por un período de 2 anos, pero aquela etapa viuse interrompida polo servicio militar. Daquela existía o sistema denominado de cuotas, que permitía a elección de destino e a reducción do período de servicio. Yo me preparé para el reemplazo del 36, yo era reemplazo, tenía que incorporarme por el mes de septiembre, octubre del 36, yo suscité pagué la primera parte de la cuota para hacerse eso, y que en vez de un año echar los 9 meses, había que llevar la instrucción aprendida por un capitán de allí, del ejército, que se dedicaba a eso, y en el colegio de los Maristas, en la calle Loriga. Allí nos íbamos todos los días a las 7 de la mañana para aprender la instrucción, de las 7 de la mañana hasta las 9 que después íbamos en entrenamiento. Y con tal motivo se pedía el cuerpo, el regimiento de Murcia, que tenía a su cargo a la plaza de Vigo. A elección de destino permitiríalle seguir traballando no concello, pero unha vez máis os seus proxectos víronse truncados, nesta ocasión pola Guerra Civil. Salvador debía ingresar no servicio militar en setembro de 1936, pero o golpe militar e a guerra civil obrigárono a incorporarse antes de tempo. Aínda estaba no período de instrucción cando o 1 de agosto foi chamado a filas e pasa a incorporarse ao terceiro batallón do Rexemento de Infantería de Montaña Simancas. A súa misión era marchar á fronte de Oviedo para liberar esa praza onde o xeneral Aranda estaba cercado. Logo dun ano loitando para rachar o cerco, onde Salvador resultou ferido levemente, en outubro de 1937 marchou o rexemento cara a Xixón, onde se atopaba cercado o xeneral Pinillos coa misión de liberar tamén esa praza. Rematada a guerra, en agosto de 1939 recibe a licencia pasando á reserva co cargo de sarxento. De volta a Vigo reincorpórase ao seu posto no concello, pero a inquedanza da aventura empresarial xa comeza a bulir polo seu sangue e 4 meses despois de esta reincorporación solicita unha excedencia de entre 1 e 5 anos. Iníciase desta maneira unha aventura empresarial que se prolongará cun éxito máis que notorio ata a actualidade. Él nos comentaba que cuando tenía un puesto muy, muy importante, vamos, funcionario del ayuntamiento, un puesto cómodo, muy agradable, cuando los demás por las tardes no trabajaban, él se dedicaba a tratar de ahorrar para montar y proyectar su proyecto de empresa. Ahí está que cuando acaba la guerra, con sus dineros, lo primero que hace es pedir la excedencia. Y eso es lo que nos comenta, que pide la excedencia, deja un sitio cómodo y agradable como es un funcionario, y se asume un componente totalmente de asunción de riesgo y de inversión. Vino después de la guerra y tenía que darle el ayuntamiento 2 años, que fue el tiempo que estuvo en la guerra, y juntó el dinero y que tardaron aún en dárselo, y se juntó con Juan Ucha y montaron lo de Maderas Peninsular, y ahí empezaron con el tema de maderas, un trabajo sé que muy duro. Os seus primeiros pasos deunos no eido da madeira, un terreo xa coñecido pola vinculación de algúns membros da súa familia cos aserraderos Candeira de Ponteareas. Salvador asóciase a outro empresario tamén pontareán que posuía un negocio de maquinaria na cidade olívica. Xuntos crean a empresa Maderera Viguesa, adicada á compra e venda de madeira. A iniciativa funcionou e Salvador, xunto con dous dos seus irmáns, monta na parroquia pontareá de Ribadetea un aserradeiro, Serrerías del Tea. A empresa que mantén co seu socio vai crecendo e non tarda en desaparecer para deixarlle paso a unha nova iniciativa máis ambiciosa, Maderas Peninsular, que comercializa madeira en toda España. Comprábamos madera aos serraderos y la exportábamos por toda España, desde Huelva, como si dijéramos, desde Huelva, Huelva, Cádiz, Málaga, Alicante, Valencia, hasta Barcelona, todo que mandábamos por barco, además de la que mandábamos incluso por ferrocarril a interiores. Salvador mantivo durante toda a súa vida unha inusitada paixón pola familia. Nos seus primeiros anos, polos pais e irmáns, pero agora chegaba o momento de formar a súa propia. En maio de 1941 casou con Georgina Alvariño Toucedo, unha veciña de Ribadetea coa que mantiña unha profunda amizade que, co paso do tempo, nos fai descubrir unha curiosa historia coa Guerra Civil como telón de fondo. Naqueles anos existían as madriñas de guerra, rapazas que se comprometían a escribirlles cartas aos soldados e ás veces mandarlles regalos para facerlles máis levadeira a estadía na fronte. Hoxe parecen case que esquecidas, pero foron unha figura clave para soster a moral dos soldados. Salvador nomeou madriña de guerra a unha irmá, pero recomendoulle a un compañeiro que solicitase a Georgina como madriña. A un chico, compañero de allí, le solicité, solicita a esta chica como madrina de guerra. Y claro, el chico solicitó y yo le redactaba las cartas, yo le manejaba. Ella se dio cuenta de que en el fondo de allí, que era yo el que escribía. Logo da guerra, Esa amizade foi asentando ata darlle forma a unha fermosa historia de amor vivida ao longo de 53 anos de matrimonio e que aínda pervive trala morte en 1993 de Georgina a través de dous fillos, Salvador e Xosé Manuel. Pero antes de adiantar outros acontecementos, retornemos a Vigo, onde Salvador comeza a diversificar a súa labor empresarial ao entrar no mundiño da promoción de vivendas e a xestión inmobiliaria. Dende este novo campo de traballo, adícase a construír vivendas en diversas rúas de Vigo como Torrecedeira, Ecuador, Panamá, Vázquez Varela, Pontevedra, Marqués de Valterra, etc. E tamén fóra da cidade de Vigo, sobre todo naves industriais en Ponteareas e arredores. Compatibiliza a xestión deste negocio coa compra-venda de madeira ata que en certa ocasión, cando estaba construíndo un edificio na rúa Pontevedra, unha persoa se interesou polo aluguer do baixo. Estamos en 1953. Curioso, Salvador preguntoulle que tipo de negocio instalaría e o cliente díxolle que sería o concesionario oficial dos automóbiles SEAT. Naqueles anos comezaba a motorización da sociedade española e podían verse polas rúas cada día máis coches. Salvador veu a posibilidade de diversificar aínda máis os seus negocios. Propúxolle ao cliente facer unha sociedade conxunta e aí naceu a empresa Kaüfer. Salvador entra no mundo dos automóbiles, verdadeiro berce do grupo empresarial que dirixe na actualidade medio século despois. Yo le llamo a este siglo el siglo de la velocidad. Y le llamo el siglo de la velocidad por lo siguiente: andamos siempre a prisa. Decía yo el otro día en unas declaraciones que es más fácil hoy conseguir dinero que conseguir tiempo. Durante máis dunha década, Salvador centra o seu traballo na xestión inmobiliaria abandonando pouco a pouco o negocio da madeira, mentres o concesionario automobilístico vai saindo adiante. Pero a finais dos anos 60 parece mostrarse disconforme coa evolución deste negocio. Tanto foi así que entrando nos primeiros anos 70 proponlle aos seus socios venderlles a súa parte na empresa, pero atópase coa sorpresa de que son eles os que queren venderlle a el a súa participación. Salvador medita esta nova opción e pídelle consello aos seus fillos xa maiores e cos estudios rematados para meterse de cheo nesta nova aventura. Yo lo que os propongo es trabajo, fijaros bien. Tú a lo mejor te montas una abogacía y un bufete y vives mejor que lo que yo te puedo proponer. Antes de pasar una oferta de compra a sus socios, en el año 70, 71, antes de pasar una oferta, se reúne con mi hermano y conmigo y nos dice: hombre, estoy en este tema, me gustaría acceder a ese tema siempre y cuando contando con vosotros. En ese momento yo estaba o había acabado la carrera de abogado, él me propuso montarme un bufete, o sea que tenía una oferta de montar un bufete, pero supo vender también y enamoró también el proyecto, que tanto mi hermana como yo decidimos sin pensarlo ni un solo segundo que adelante, que contara con nosotros para formar una empresa que gracias a Dios está funcionando y cumplimos 50 años, ¿no? Llega un momento en que con los socios tiene ciertas dificultades y o compra o vende, ¿no? Entonces decide juntar a la familia, a mi hermano y a mí y a mi madre, a nuestra madre, y entonces nos dice: oye, yo continúo si vosotros queréis, si no queréis, pues lo que hago es venderlo y que sean otros socios el que lo lleve. Y entonces le hemos animado, tanto mi hermano como yo, a que continuara con el tema, que comprara. Mi hermano dejó una financiera en donde estaba él trabajando, yo ya estaba metido en el negocio, fue continuar y le hemos animado y bueno, pues ahí es en donde empezó nuestra etapa. Primero vende un proyecto diciendo de que él solo, en su tremenda humildad, porque es una magnífica persona y es un gran hombre, y como gran hombre tiene sus componentes de humildad, y de humildad dice: yo solo no sería capaz. En ese momento ya empezó a involucrar a las dos personas más importantes para él, que eran sus hijos. Yo solo no sería capaz. Entonces, en ese momento él enamora, coparticipando y participando en un proyecto. Por lo tanto, él no es el gran Dios, sino que él dice: no, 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 yo necesito de vosotros dos para poder llevar adelante este proyecto. Y es cuando él, por lo menos a mí particularmente, enamoró en ese proyecto. En 1972, Salvador Fernández Troncoso faise co control absoluto da empresa. Aínda que nunca abandonou a xestión inmobiliaria, Salvador centra todos os seus esforzos en sacar adiante a nova sociedade rebautizada como Salfer coa axuda da súa familia. Está el 100% entre nosotros, ¿no? Pero yo os doy 20 a mamá, el 20%, el 20% al otro hijo, el otro 20% al otro. De forma que, y yo el 40, que hago, hacemos el 100. De forma que, si yo me desvío porque perdí la cabeza, vosotros tenéis el 60 y me desplazáis a mí de dirección. Si vosotros os hacéis cualquier burrada, mamá y yo hacemos los 60. O local da rúa Pontevedra empeza a ser pequeno de máis e constrúe un novo edificio na avenida de Madrid. Coa apertura de mercados e a fusión de empresas, comezan a entrar novas marcas no concesionario rexido por Salvador e os seus fillos. Naqueles anos, SEAT estaba asociada co grupo italiano Fiat, polo que nesta empresa vendíase as dúas marcas. Logo de se separaren, os italianos seguiron confiando na xestión de Salfer e introduciron ademais a marca Lancia. Posteriormente sería o grupo alemán Volkswagen o que se asociaba coa SEAT, introducindo tamén a marca Audi. As últimas incorporacións veñen dende o outro lado do mundo. Falamos dos xaponeses, que tamén confían nesta empresa para introducir en Vigo marcas como Toyota, Lexus, Hyundai e Subaru. Deste xeito, a primitiva Salfer vaise transformando nun verdadeiro grupo de empresas que na actualidade ostenta o nome de Grupo Fernández Alvariño, conxuntando os apelidos de Salvador e a súa dona. Pero a que parece ser a premisa básica da vida profesional de Salvador Fernández Troncoso volve a aparecer: diversificación. Porque o Grupo Fernández Alvariño non se adica únicamente á venda de automóbiles. Na actualidade está composto por un total de 14 empresas rexidas directamente pola familia: Salvador, os dous fillos e os seis netos. As súas actividades, sempre dentro do sector do automóvil, van dende a distribución de lubricantes ata os servicios financeiros, intermediación de seguros, importación e exportación de servicios diversos e servicios informáticos aplicados ao sector. Creo que los márgenes en el automóvil son reducidísimos, casi no nos cubren los gastos generales de los concesionarios. En general, no de las marcas que yo represento, sino en general. ¿Qué ocurre? Que entonces yo digo, hay que vender más artículos, hay que vender la supergarantía, hay que vender los seguros, hay que vender accesorios, hay que vender, o sea, vender para que unos céntimos de aquí y unos céntimos de allá podamos a reunir. Y ese es el motivo de esas otras empresas que están relacionadas propiamente con la del automóvil. 14 empresas rexidas por tres xeracións dunha mesma familia traballando codo con codo. Unha auténtica saga familiar de empresarios para unha Galicia que despega. No último exercicio, o grupo, que conta cunha plantilla de 300 persoas, facturou por valor de 90 millóns de euros. Pero tampouco neste intre se detuvo a inquedanza do noso protagonista. Salvador Fernández Troncoso é tamén conselleiro fundador da Asociación de Talleres de Reparación de Automóviles, que conta na actualidade con máis de 700 empresas asociadas. Pero actualmente tiene un patrimonio bueno, porque tiene propiedad aquí en la calle Príncipe, donde tiene las instalaciones, y se dedica además a la formación, es muy interesante, a la formación de mecánicos, electricistas, o sea, todo esto relacionado con, por supuesto, con el automóvil. Tamén foi o principal impulsor dunha das meirandes apostas por un futuro de calidade do mundiño empresarial do sur de Pontevedra, o Clube Financieiro de Vigo. Yo quería formar club financiero porque ver la forma de que la mayoría de las empresas de Vigo no tienen buenos locales para presentar. Por ejemplo, un conservero a lo mejor tiene unas malas oficinas en la fábrica y viene un señor de Londres o de Tokio o de cualquier sitio de Japón, vamos, de cualquier sitio que venga, y hasta no tienen. Y entonces yo digo, eso es un centro. Yo más que club financiero siempre quise llamarle centro de negocios. O Clube Financieiro foi empurrado economicamente polo propio Salvador, verdadeira alma mater da institución, convertindo o proxecto en realidade nun prazo de tempo relativamente breve. A súa sede foi inaugurada o 7 de xullo de 1997. No pouco tempo que leva funcionando, convertiuse nun referente indispensable no mundiño dos negocios do sur de Galicia e do norte de Portugal. Na actualidade, Conta con arredor de 250 socios. En el club se han creado diversos foros de opinión que dan una imagen o un análisis, diríamos, de cómo se encuentra nuestro entorno empresarial, hacerlo, exponerlo, ver nuestras necesidades. Aquí, empresarios que nunca se habían conocido, ni siquiera remotamente han podido dialogar. Aquí hemos podido traer conferenciantes de todo tipo, charlas de todo tipo, mesas redondas de todo orden, y aquí efectivamente se ha ido creando un ambiente de opinión, un gran ambiente empresarial. A los empresarios se los ha comenzado a valorar mucho más. Nos últimos anos, a Salvador correspóndelle recoller todo o que foi sementando ao longo da súa vida en forma de premios e condecoracións. É presidente de honra do Club Financieiro de Vigo, socio de honra do Real Club Celta, vigués distinguido e membro da Fundación Provigo. Tamén foi condecorado coa medalla da Confederación de Empresarios e coa medalla de ouro do Club Financieiro de Vigo. E todo isto sin perder a súa naturalidade, a súa humildade, a súa sinxeleza. Sabemos que es un hombre muy emprendedor, muy insistente, lo que se propone casi siempre lo lleva a cabo. Es un hombre emprendedor discreto, pero prudente al mismo tiempo, entrañable en todos los sentidos, querido por todo el mundo. Salvador Fernández Troncoso, mi padre, un líder en todos los aspectos, ¿no? O sea, él como padre, como director de empresas y como abuelo también. O sea, supo llevar a todos y hoy estamos trabajando todos aquí gracias a él. Como persona tiene una calidad humana espectacular, de un hombre hecho a sí mismo y de un hombre que supo transmitir a la familia el sacrificio de lo que merecía la pena en una inversión que es una empresa. Pero aparte de eso no descuidó en absoluto lo que era la vida familiar y el ejemplo que nos fue dando y que nos estuvo dando y lo que nos está dando actualmente es un ejemplo de una ética empresarial, de una ética, de un respeto profundo a la familia y, por supuesto, siempre subyaciendo lo que es el mundo de la empresa. Por tanto, un magnífico padre y, sobre todo, un magnífico amigo para mí, por lo menos. O último galardón do que Salvador se fixo acreedor foi, como xa se dixo, a Medalla de Galicia na súa categoría de prata. Un dos máximos recoñecementos que concede a terra que viu nacer fai 89 anos a un neno que remataría por se converter en profeta na súa propia terra, Salvador Fernández Troncoso.